este regulamento, que é a terceira intentona, pero que agora eu creo que para intentar frear a todas as comunidades autónomas que seguiron a Galicia, están facendo con máis INRI quitalo para adiante, sin diálogo, sin consenso, sin conferencia sectorial, e, ademais, poñendo como excusa a Europa, cando non é certo que Europa lle este pedindo unha modificación do regulamento. Europa pídelle que modifique a lei, pero que haxa un diálogo e unha participación, ou igual que se fixo coa Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral. Non é conforme a lei o que queren facer, e, por suposto, procederíamos a recurrilo, pero aquí sí que non hai ideoloxía, aquí estamos todas a unha, como ten que ser. Agora, calquera persoa que irá pedir unha autorización sabe que ten un modelo único, sabe que o pode facer telematicamente, sabe que a resposta a vai ter nun tempo moi prudencial, sabe que chamando pois a calquer organismo, sexa ben as provincias ou a Dirección Xeral, vai ter unha resposta inmediata. Polo tanto, por un lado, simplificación, por outro lado, homoxeneizamos os precios e as tasas. É increíble que se cobre por unha mesma actividade, por unha garantía, un precio distinto en Lugo que na Coruña ou en Pontevedra. Pois iso é o que estaba acontecendo. Por outro lado, saben que xa aprobamos un catálogo de bens de interés cultural, que os bens inmobles que estén nese catálogo pódese facer un cambio de uso.